Benvidos e benvidas á Fortaleza de Santa Cruz da Guarda, coñecida popularmente como o Castelo de Santa Cruz, declarada ben de interese cultural en 1995 e recuperada polo Concello da Guarda no ano 2013 como espazo de uso público e de lecer. Propoñemos un percorrido de 30 minutos para coñecer a súa historia. Mentres escoita, pode ir avanzando cara á porta. Este forte foi construído no ano 1664, probablemente baixo as ordes dos coroneis enxeñeiros Carlos e Fernando Grunenberg, empregando parte da pedra da muralla medieval que protexía a vila da Guarda. A porta pola que imos acceder ao forte chámase a Porta do Socorro. Ao avanzar por ela, no centro, pódense ver nas paredes dúas fendas laterais que indican que a apertura se facía de xeito vertical izando o portón por un sistema de poleas. Unha vez dentro poden ver na parte dereita do castelo outra porta, que é a chamada Porta da Vila por ser o acceso máis empregado se vimos dende o centro da Guarda. O castelo contou na súa época cunha serie de estruturas interiores que hoxe non se conservan, como son a casa do gobernador, os cuartéis, a capela, o forno, a carnicería, o cuarto do pozo, a mina, a casa da mina ou os almacéns. O único que se conserva é o pozo, que se pode ver cuberto cunha estrutura metálica e un sistema de extracción con catavento.